O teu cabelo curto de rapaz, as nenas dos teus ollos, dúas negriñas, que se erguen entre escumas do seu baño, a sorrir, maliciosas, docemente. A brancura do rostro, candidata, ao imperio da brancura, neve, mármore, leite, marfín, lúa, albastro, lirio. E sobre o ceu desa brancura nidia, sobre esa branca luz sen nódoa, a ave da túa boca, tinguida de solpor, de delicada prata, de agua callada e fría, de cisne ca mouleda, loto carnal, o colo.